Guerras en todos los rincones del mundo, naciones que se alzan contra naciones, reinos que se derrumban, el miedo se apodera de los corazones. Terremotos, tormentas, incendios, el planeta parece clamar ayuda. El caos se extiende como nunca antes, y todo lo escrito en las antiguas profecías comienza a cumplirse, paso a paso, ante nuestros ojos. Lo que está a punto de suceder cambiará el destino de la humanidad para siempre. Jesús viene. A descoberta do oso de Johanan. Esas descobertas, a inscricao de Pilatos, os registros de historiadores romanos e os restos físicos de unha vítima crucificada, convergen para unha única conclusao. Jesús foi unha figura histórica real, e súa crucificacao aconteceu como os evangelos descreven. A arqueoloxía, a historia e os textos bíblicos se alinan de forma impresionante, encerrando o debate sobre a autenticidade deses eventos. A inscricao que mudou tudo durante séculos, a figura de Poncio Pilatos foi envolta en dúbidas e debates. Moitos estudiosos acreditaban que ele era apenas un personaje simbólico, criado para dar veracidade á narrativa dos evangelos. No entanto, en 1961, unha descoberta arqueológica en Cesarea Marítima, na costa mediterránea de Israel, mudou completamente esa percepcao. Unha equipe de arqueólogos italianos encontrou, incrustada na estrutura de un antigo teatro romano, unha pedra de calcario reutilizada que contina unha inscricao parcialmente danificada, mas aínda legíbel. Nela, líase que Poncio Pilatos, prefeito da Judea, había dedicado aquele monumento ao emperador Augusto. Esa inscricao nao era unha reliquia religiosa, tampouco unha peca de devocao Crista. Era un documento oficial romano, público, datado do período exacto en que os evangelos situam a crucificacao de Jesús. A importancia desa descoberta vai moito além da confirmacao da existencia de Pilatos. Ela representa unha ponte entre os relatos bíblicos e a historia documentada. Até entao, moitos céticos sustentaban que Pilatos era unha criacao literaria, unha figura simbólica usada para dramatizar o julgamento de Jesús. A pedra de Cesarea Marítima encerrou ese debate. Ela probou que Pilatos nao só existiu, como gobernou exactamente na regia ou no tempo descritos pelos textos sagrados. E máis, o título que aparece na inscricao, prefeito da Judea, é o mesmo atribuído a ele nos evangelos, reforcando a precisao histórica dos autores bíblicos. Ese achado arqueológico se tornou un marco na arqueoloxía bíblica. Ele nao apenas valida a existencia de un dos personaxes centrais da crucificacao, como tamén demonstra que os evangelos foran escritos con coñecimento detalado da estrutura política e geográfica da época. A inscricao foi encontrada na residencia oficial dos gobernadores romanos, o que reforca aínda máis súa autenticidade. Non se trata de unha coincidencia, mas de unha confirmacao direta de que os eventos narrados na Biblia ocorrerán en locais reais, con persoas reais, sob circunstancias históricas verificáveis. A descoberta da pedra de Pilatos abriu camino para unha nova era de investigacoes arqueológicas voltadas a confirmacao dos relatos bíblicos. Ela mostrou que a fe pode caminar lado a lado como a ciencia, e que a historia registrada nas escrituras non é apenas espiritual, mas tamén factual. A inscricao é unha proba física, tangíbel, que conecta o mundo moderno ao pasado sagrado. E, acima de tudo, ela reforca a idea de que a crucificacao de Jesús non foi unha invencao, mas un evento real, ocorrido sob a autoridade de un gobernador romano cujo nome está grabado en pedra. Esa verdade, antes contestada, agora está esculpida para sempre na historia. Testemunos fora da fe além da inscricao de Pilatos, dois historiadores nao-cristaos do primeiro século reforcam a veracidade da crucificacao de Jesús. O primeiro é Tácito, un senador romano que escreveu os Anaís por volta do ano 115. En seu texto, ele menciona que Cristo, de que o nome Cristao teve origen, sofreu a pena extrema durante o reinado de Tiberio pelas maos de un de nosos procuradores, Poncio Pilatos. Tácito non tina cualquier interese en promover o cristianismo, pelo contrario, ele o desprezaba. Iso torna seu testemuno aínda máis valioso, pois confirma a crucificacao de Jesús como un fato histórico, registrado por unha fonte hostil á fe crista. O segundo é Flavio Josefo, historiador judeu que viveu no século e en súa obra Antiguidades dos Judeus, ele escreve sobre Jesús como un o mem sabio, que foi condenado a cruz por Pilatos, a pedido dos líderes judeus. Embora haja debate sobre posíveis alteracoes feitas por copistas cristaos, a maioría dos estudiosos concorda que a referencia a crucificacao é auténtica.
Eses dois testemunos, vindos de fora da fe crista, reforcam a narrativa bíblica e mostram que a crucificacao de Jesús foi o evento real, reconocido por diferentes fontes da época. A convergencia entre arqueoloxía, historia e fe comeca a se tornar imposíbel de ignorar. A proba cravada no oso en 1968, unha descoberta arqueológica en Jerusalén trouxe a tona a primeira evidencia física direta da crucificacao romana. En unha tumba localizada en Givat Amiptar, ao norte da cidade, arqueólogos israelenses encontraran o oso do calcanar humano como prego romano aínda cravado. O esqueleto pertence ao jovem judeu chamado Johanan, que vive no século I. O prego estaba dobrado na ponta, indicando que había atingido o MNO na madeira da cruz, tornando imposíbel súa remocao. Por ese motivo, os executores foran obrigados a enterrar o corpo como prego aínda preso ao oso. O de tal que, sen querer, preservou unha proba física inegábel da crucificacao. Esa descoberta foi considerada revolucionaria. Até entao, moitos estudiosos acreditaban que os relatos bíblicos sobre crucificacao eran simbólicos ou exagerados. Algúns sugerían que os condenados eran apenas amarrados á cruz, e nao pregados. Outros afirmaban que nao había evidencia arqueológica suficiente para confirmar os métodos descritos nos evangelos. Mas o oso de Johanan mudou tudo. Ele probou que os romanos realmente usaban pregos para fixar os condenados á cruz, exactamente como descrito nas escrituras. A brutalidade do método, a precisao da execucao e o contexto funerario revelado pela tumba coinciden como os relatos bíblicos de forma impresionante. Além diso, o fato de Johanan ter sido sepultado en unha tumba familiar contradiz a idea de que vítimas crucificadas eran deixadas para apodrecer ou jogadas en balas comuns. Os cástums funerarios judeus eran rígidos, e a recuperacao do corpo por súa familia indica que, en certos casos, mesmo os crucificados recebían sepultamento digno. Iso reforca a narrativa bíblica de que Jesús foi sepultado por José de Arimatea, membro respeitado do Conselo Judeu, que pediu o corpo a Pilatos e o colocou en unha tumba nova. A arqueoloxía, nese caso, non apenas confirma a crucificacao, mas tamén valida os detalles do sepultamento. O oso de Johanan se tornou unha peca central na arqueoloxía bíblica. Ele é a única evidencia física direta de crucificacao da era romana já encontrada, e súa autenticidade é amplamente aceita pela comunidade científica. A descoberta silenciou moitos críticos que afirmaban que a crucificacao era unha invencao literaria ou unha metáfora espiritual. A ciencia había falado, e súa voz era clara, precisa e contundente. Esa evidencia tamén abriu novas portas para o estudo da crucificacao como práctica histórica. Ela permitiu que arqueólogos e historiadores reconstruísemos métodos romanos de execucao con máis precisao, entendendo melor o sofrimento físico envolvido e o contexto social da pena extrema. O caso de Johanan mostrou que a crucificacao era real, cruel e sistemática, e que os evangelos, longe de serem apenas textos religiosos, registraran con fidelidade os horrores dese método. A descoberta en Givat Amiptar é máis do que achado arqueológico. É unha ponte entre fe e ciencia, entre narrativa e evidencia, entre dúbida e confirmacao. E ela reforca, con forca e clareza, que a crucificacao de Jesús nao foi unha alegoría, mas o fato histórico, marcado por sangue, madeira e ferro. A arqueoloxía había falado. E súa mensaje mecoa até hoxe, gravada no oso de Omem que, sen saber, ajudaría a confirmar a historia máis importante da humanidade. A cronología confirmada inscricao de Pilatos, os testemunos de Tácito e Josefo, e o oso de Johanan forman conjunto de evidencias que confirman a cronología dos eventos descritos nos evangelos. Pilatos gobernou a Judeia entre os anos 26 e 36 despois de Cristo, exactamente o período en que Jesús tería sido crucificado. Tácito menciona que a execucao ocorreu durante o reinado de Tiberio, que tamén coincide con esa época. Josefo, por súa vez, reforca que a condenacao foi feita por Pilatos, sopresao dos líderes judeus. A convergencia desas fontes mostra que os relatos bíblicos non son apenas historias espirituais, mas registros de acontecimentos reais. A arqueoloxía confirma os locais, os personaxes e os métodos. A historia valida os nomes, os cargos e os contextos. E a fe encontra respaldo en fatos concretos. Esa confirmacao cronológica é esencial para entender que a crucificacao de Jesús nao foi o mito, mas o evento histórico documentado por múltiplas fontes. A precisao dos detalles,
A coherencia entre os relatos e a autenticidade das descobertas arqueológicas tornam imposível negar a realidade da crucificacao. E se a morte foi real, a resurreicao se torna a que está o central da fe crista. O julgamento de Jesús. Os evangelos descreven con riqueza de detalles o julgamento de Jesús diante de Poncio Pilatos, revelando non apenas os diálogos, mas tamén o clima político e social que cercaba aquele momento decisivo. En Mateus 27, Jesús elevado amarrado até o gobernador romano, após ser acusado pelos líderes religiosos. Pilatos, diante da multidao, tenta entender o motivo da acusacao e pergunta: «Es tú o rei dos judeus?» Jesús responde de forma enigmática: «Tú o dices». Pilatos percebe que algo incomún naquela situacao. O home que nao se defende, que nao rí, e que parece aceitar seu destino con serenidade. En Marcos 15, o gobernador continúa perplexo. Ele pergunta a multidao: «Que farei, entao, como aquele a quen chaman de rei dos judeus?» A resposta é o grito colectivo: «Crucifícao». Pilatos, aínda relutante, tenta apelar a razao, mas é vencido pela presao popular. En Lucas 23, ele declara: «Nao encontró culpa neste homem». Mesmo así, os líderes insisten, e Pilatos, buscando evitar tumultos, cede. En Joao 18 e 19, o diálogo se aprofunda. Pilatos tenta devolver o julgamento aos judeus, mas eles afirman: «Nao nos é permitido executar ninguén». Pilatos interroga a Jesús sobre seu reino, e Jesús responde que seu reino nao é deste mundo. O gobernador, entao, tenta libertalo, mas a multidao grita: «Se libertares este homem, nao es amigo de César». A ameaca política é clara. Pilatos está sendo presionado nao apenas por questões religiosas, mas por implicacoes de traicao ao Imperio Romano. Todos os relatos convergen para unha imagen de Pilatos como o homem dividido entre a justica e a conveniencia política. Ele reconoce a inocencia de Jesús, mas teme a reacao da multidao e as consecuencias políticas. A decisao de crucificar Jesús nao foi tomada por convicao, mas por presao. Pilatos lava as maos, simbólicamente, tentándose isentar da culpa, mas o autorizacao é o que sela o destino de Jesús. A inscricao encontrada en Cesarea Marítima, que menciona Poncio Pilatos como prefeito da Judea, confirma que ele era unha figura real, como autoridade legítima na regiao. A pedra foi descoberta na residencia oficial dos gobernadores romanos, o que reforca súa autenticidade. Ese achado arqueológico valida os relatos bíblicos, mostrando que os autores dos evangelos conecían con precisao a estrutura política da época, os cargos e os locais. Pilatos nao era unha invencao literaria. Ele era o gobernador romano, envolvido directamente en dos eventos máis marcantes da historia da humanidade. O julgamento de Jesús, por tanto, nao foi unha fábula religiosa. Foi o proceso real, conducido por o representante do Imperio Romano, sob circunstancias históricas verificáveis. A arqueoloxía e a historia confirman cada elemento da narrativa: o local, o personaxem, o contexto político, e até mesmo os dilemas enfrentados por Pilatos. A Biblia, nese caso, nao apenas transmite fe, ela registra fatos. E eses fatos continúan ecoando, revelando que a crucificacao de Jesús foi o evento histórico, vivido por persoas reais, e tempo e lugar que a ciencia e a arqueoloxía conseguem identificar con clareza. A crucificacao de tal sa crucificacao era unha práctica común entre os romanos, usada para punir criminosos e rebeldes. Mas até a descoberta do oso de Johanán, nao había probas físicas de como ela era realizada. O prego cravado no oso mostrou que os condenados serán fixados a cruz con pregos, e nao apenas amarrados, como algúns estudiosos sugerían. A madeira usada tina nos, o que dificultaba a remocao dos pregos. Iso explica por que o corpo de Johanán foi enterrado como prego aínda preso. A descoberta tamén revelou que, en algúns casos, os crucificados recebían sepultamento digno, contrariando a idea de que eran deixados para apodrecer. Iso reforca a narrativa bíblica de que Jesús foi sepultado en unha tumba nova, cedida por José de Arimatea. A precisao dos detalles arqueológicos coincide como os relatos dos evangelos, mostrando que os autores bíblicos nao estaban inventando, mas descrevendo prácticas reais. A crucificacao de Jesús, con pregos, madeira e sepultamento, é confirmada pela ciencia. E iso muda tudo. Fe confirmada pela historia con todas as evidencias reunidas, a inscricao de Pilatos, os testemunos de Tácito e Josefo, o oso de Johanán,
A crucificacao de Jesús deixa de ser apenas unha questão de fe e pasa a ocupar lugar sólido na historia documentada. A arqueoloxía confirma os locais, os personaxes e os métodos. A historia valida os nomes, os cargos e os contextos. E a fe encontra respaldo en fatos concretos. Esa convergencia entre narrativa bíblica, probas físicas e registros externos derruba a idea de que Jesús foi mito. Ele viveu, foi condenado e morreu na cruz sob autoridade romana. E se a morte foi real, a resurreicao se torna a questão máis importante que cada persoa precisa responder. A inscricao de Pilatos, descoberta en Cesarea Marítima, é unha peca arqueológica que conecta directamente os relatos bíblicos ao mundo romano. Ela non apenas confirma a existencia de Pilatos, mas tamén valida seu título e súa funcao administrativa, exactamente como descrito nos Evangelos. Esa pedra, gravada como nome de dos personaxes centrais da crucificacao, é unha evidencia física que non pode ser ignorada. Ela mostra que os autores bíblicos conecían con precisao os detalles políticos e geográficos da época, reforcando a autenticidade dos textos. A inscricao non é unha peca isolada, ela está inserida en contexto histórico que se alina perfeitamente como registros bíblicos e romanos. Os testemunos de Tácito e Josefo, por súa vez, ofrecem unha perspectiva externa á fe crista. Tácito, historiador romano que desprezaba os cristaos, aínda así registrou que Jesús foi crucificado sob o goberno de Pilatos. Josefo, judeu que non seguía a Jesús, tamén confirmou súa existencia e súa execucao. Eses relatos, vindos de fontes independentes e non cristas, fortalecen a credibilidade histórica da crucificacao. Eles mostran que o evento foi reconocido por diferentes culturas e tradicoes, e non apenas pelos seguidores de Cristo. A convergencia entre fontes hostís e neutras a fe crista reforca a veracidade dos acontecimentos descritos nos Evangelos. A descoberta do oso de Johanán, como prego romano aínda cravado, é a proba física máis direta da práctica da crucificacao. Ese achado arqueológico non apenas confirma o método descrito nos Evangelos, mas tamén revela detalles sobre o sofrimento físico envolvido. A posicao do prego, a madeira con nós, o sepultamento en tumba familiar, tudo iso coincide como os relatos bíblicos sobre a morte de Jesús. A ciencia, nese caso, non contradiz a fe. Ela a confirma. E máis, ela humaniza o sofrimento, mostrando que a crucificacao non foi apenas símbolo religioso, mas unha realidade brutal vivida por persoas reais. Esas evidencias arqueológicas e históricas non apenas validan os textos bíblicos, mas tamén desafían o ceticismo moderno. É mundo cada vez máis voltado para a razao e a evidencia, saber que a Biblia resiste ao escrutinio arqueológico e historiográfico e convite a reavaliacao. Non se trata apenas de acreditar, trátase de reconocer que há fundamentos concretos para esa crenca. A fe, nese contexto, non é cega. Ela é informada, sustentada por fatos, e enriquecida pela investigacao. Além diso, esas descobertas ten papel importante na reconciliacao entre ciencia e religiao. Por moito tempo, esas dúas áreas foran vistas como opostas. Mas cuando arqueólogos, historiadores e teólogos trabalan juntos, o resultado é unha comprensión máis profunda da realidade. A historia de Jesús, con todos os seus elementos espirituais e humanos, se torna o punto de encontro entre diferentes formas de conocimiento. A crucificacao de Jesús, por tanto, non é apenas o evento religioso. É o marco histórico, o acontecimento que moldou civilizacoes, influenciou culturas e transformou vidas. E agora, con todas esas evidencias, ela se apresenta como unha verdade que transcende os limites da fe. A Biblia sempre esteve certa. E agora, a ciencia confirma. Se esa verdade tocou seu coracao, compartil. Deixe seu comentario. E continúe conosco para máis revelacoes que unen fe, historia e esperanza. Que a luz de Deus continúe brilando sobre voce. Amén. A que está agora non é máis se Jesús existiu ou se morreu na cruz. A pergunta que fica é: o que voce fará con esa verdade? Se esa revelacao tocou seu coracao, compartil este vídeo. Deixe seu comentario e permita que outros tamén descubran que a historia de Jesús está firmemente enraizada na realidade. E se voce busca máis respostas, abra os Evangelos. O que comeca como historia pódese transformar en esperanza.